O Concello de Pontedeume e a Universidade de Santiago veñen de publicar un libro titulado Lendas das Terras do Eume, de José Fonte Sardiña. E José Fonte, aparte de ser licenciado en filoloxía, profesor de instituto, traductor, corrector de proas, bueno, fai neste libriño unha compilación de 20 relatos, máis ou menos 20 historias, que abran dende antes da chegada dos romanos ata a actualidade. E se xa Galicia é un sitio propicio para lendas, mitos e todas estas historias misteriosas, pois neste caso as Fragas do Eume ainda se prestan máis, non, a este tipo de historias. Así que mitos, algúns máis achegados á historia, outros igual máis digamos, ficción, pero un xeito de coñecer toda esa mitoloxía que rodea as Fragas do Eume.